O concello de Cabana de Bergantiños divídese en 10 parroquias: Canduas, Cesullas, Borneiro, Oesto, Cundins, Anos, Corcoesto, A Silva Redonda, Riobó e Nantón. Comecemos a viaxe en Borneiro. Na parroquia de Borneiro, situada nunha fértil chaira ao pé dun monte, atópanse dous dos xacementos arqueolóxicos máis importantes de Galicia: o Dolmen de Dombate e o Castro A Cidade. Comezamos a nosa andaina en Vilaseco, lugar de abundantes cabazos que mostra a importancia que tivo e aínda ten a agricultura para os habitantes desta aldea. Deixando o paso Fontefría, cos seus cabazos ateigados de millo, chegamos ao cruceiro de Dombate. A Virxe está encerrada nunha roda. O seu capitel amosa as iniciais BFB. A poucos metros de aquí atopámonos coa gran catedral do megalitismo galego, o Dolmen de Dombate. Este monumento funerario foi construído na primeira metade do cuarto milenio antes de Cristo. Manuel Murguía escribiu sobre él e Eduardo Gondal inmortalizouno nun famoso poema. Actualmente encóntrase en fase de restauración. Consta dunha cámara ou anta poligonal formada por 7 ortostatos verticais e unha cuberta. Ten unha altura de 3 metros e o corredor disposto cara ao oriente unha longitude de 4 metros. Arredor dispoñíase o túmulo ou mámoa, un amoreamento de terra recuberta con crollos duns 24 metros de diámetro que nun principio cubría a totalidade do túmulo. No límite exterior da coiraza, 20 idoliños actuaban como protectores do dolmen. Baixo o túmulo apareceron restos dun megalito de menor tamaño, cronolóxicamente anterior. É a primeira ocasión na que se manifesta a sucesión de monumentos no mesmo emprazamento ritual. A cámara era simple e estaba composta por 9 ortostatos. O túmulo circular que a rodeaba tiña 10,5 metros de diámetro. No interior da cámara todas as lousas contan con pinturas de diversas formas geométricas. Tan só no interior da cámara hai gravados. Estes son de difícil interpretación. Si e García Martínez denomináronnos Decín ou A Cousa. No límite do túmulo tamén foron encontrados restos líticos e cerámicos. Saindo a estrada xeral e desviándonos por un camiño, chegamos á capela das Virtudes do Carme do Obriño. Nesta carballeira celébranse a festividade da Virxe das Virtudes e a Romaría do Carme do Obriño. A sombra dos carballos centenarios invitan a facer un descanso e gozar da paisaxe. A ermida, do século XVI, ten unha fachada do XVIII decorada con 6 figuras de santos. O patrón da parroquia, San Xoán Bautista, Santiago, a Virxe das Virtudes, Santo André, San Pedro e San Pablo. Neste lugar hai tamén un cruceiro. No varal aparece a data de 1622. No pedestal pode lerse: se retocó, trasladó e pintó, siendo cura párroco Francisco Lema Martínez, natural de esta parroquia, año 1899. A cruz, coas imaxes da Virxe e Cristo, susténtase nun capitel xónico. Conta a lenda que sobre a fonte que emana diante da ermida apareceu a Virxe do Carme.
As súas augas quitan o mal de aire, o mal de ollo, e son benefactoras para os ben pretendidos en amores. Volvamos sobre os nosos pasos para visitar a igrexa parroquial de San Xoán de Borneiro. As partes máis antigas datan do século XVI. En Borneiro bótanse espadanas polas rúas por donde irá a procesión do 24 de xuño. Na noite de San Xoán queimaránse. O seu fume dis que evita que se colla o mal dos mortos. A uns metros da igrexa atópase un dos 3 cruceiros viradoiros de Borneiro. Hai outro cruceiro máis no medio da aldea, e outro no medio dunha carballeira. O seu carón está a casa de Manuel Lema Otero, pintor e inventor. No 1982 gañou o primeiro premio de arte naifo ou insenuista galega. Fixo exposicións e conferencias pola comarca. De formación autodidacta, este labrador pintaba polas noites, nun galpón da casa. Na súa obra abundan os temas religiosos, a denuncia social e a súa paisaxe natal. Situado nun dos cumes dos montes de Borneiro, está o Castro de Borneiro. A lenda conta que unha longa viga de ouro une este lugar co outro castro da parroquia, a cidade de Borneiro. Trátase do único xacemento castreso escavado da Costa da Morte. Descuberto en 1929 por Parga Pondal e Pérez Bustamante, é un dos máis antigos de Galicia. Estivo habitado entre os séculos VI e I antes de Cristo. Dirixiron excavacións nel os arqueólogos Jorge Juan Eiroa e Ana Romero. Rodeado por un foso e unha muralla que só se interrompe na entrada principal, contaba cunha torre defensiva da que aínda se poden ver os restos. Ao seu lado o chamado barrio de Estramuros, cunha fonte e un forno. Posuía tamén unha rede de sumidoiros ademais de varios concheiros, unha especie de vertedoiros do lixo. Os muros orixinais das vivendas poderían chegar aos 2 metros de altura. A ausencia de porta leva a pensar que estarían a bastante altura do chan para impedir o acceso a réptiles. No interior, os fogares rectangulares están formados por pedras espetadas verticalmente que protexían do lume o poste central que aguantaba o teito. As vivendas agrúpanse en pequenos conxuntos arredor de espazos baldeiros, antecedentes dos barrios de castro romanizados.